Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a VV martes 22 de abril. Xosé Lois Llamazares, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, xerente de Galletas da Veiga, unha empresa cunha data fundacional que foi o ano 2005, no que o noso convidado desta noite, Xosé Lois, varios dos seus irmáns decidiron, bueno, emprender, montar un negocio que nestes momentos é unha referencia, que está calando importantes premios, que está facendo as cousas moi ben, e que mañá vai ter ocasión de presentarse en sociedade de longo nesa iniciativa posta en marcha o ano pasado por tres empresas galegas, por tres grandes empresas galegas que, entre outras cousas, queren facer visibles proxectos que se están levando a cabo no entorno do medio rural e que imos coñecer a través deste pequeno vídeo. Moderno, competitivo y sostenible. Esa es la imagen que tiene del medio rural gallego el Mercado de la Cosecha. Esta plataforma, promovida por Hijos de Ribera, Gadis y R, impulsa y promociona proyectos innovadores para el desarrollo socioeconómico de nuestro entorno rural. Entre sus iniciativas más destacadas están los parladoiros. Tras el éxito de su estreno en septiembre de 2013 en Compostela, mañana arrancarán a Coruña su segunda edición. 8 emprendedores compartirán con el público sus experiencias, proyectos que son un ejemplo de desarrollo personal y profesional basado en la innovación, los recursos naturales y el potencial del capital humano. Entre esas experiencias de éxito está la de nuestro invitado de hoy. En 2005, Xosé Lois Llamazares, junto con sus dos hermanos, puso en marcha el proyecto Da Veiga Producción Responsable. Poco después, en 2006, sacaban al mercado un producto innovador, las galletas mariñeiras. Recuperaban así el conocido como pan de barco, un pan sin miga, prácticamente sin humedad, que desde el siglo XV formó parte de las despensas de las grandes embarcaciones, por ser el único que podía conservarse durante los largos meses de travesía. Esa es también la esencia de las galletas da Veiga, aunque no la única. Por ejemplo, su ADN es claramente gallego. Todas las materias primas proceden de nuestra tierra, salvo aquellas que, como el aceite de oliva, escasean en nuestra comunidad. Además, no llevan aditivos ni conservantes artificiales, y todo el proceso de fabricación está basado en estándares de calidad y respeto al medio ambiente. El resultado visible, galletas que han conquistado el mercado gallego, pero que ya se consumen en Portugal y se han colado en los grandes hipermercados de toda España. El invisible, su contribución al desarrollo sostenible del rural gallego. Bueno, parece que tiñan as cousas moi claras cando nese ano 2005 deciden montar esta sociedade Lugar da Veiga SL, que está radicada en Chantada. Por qué? Por que deciden dar ese paso? Porque creo que non tiñan nada que ver con este mundo do pan, non? Sí, desde logo non éramos os tres promotores, por así dicilo, tres irmãos, non tiñamos nada que ver co mundo da panadería. Aí realmente o que nos unía, por así dicilo, eran unhas inquietudes que tiñamos con respecto a que queríamos traballar no rural, e queríamos tamén traballar nun proxecto propio, e tiñamos, certas inquietudes con respecto ao que é o desenvolvemento local, vinculado ao territorio, e sobre todo tamén coa economía social, non? Todo eso levounos a baraxar posibilidades cara a tirar para diante por un proxecto. E ao final saliron as galletas mariñeiras, como podía salir un proxecto de agroecoloxía que tamén barallamos, un proxecto de agroturismo que tamén baraxamos, ou unha envasadora de agua que tamén baraxamos, non? Pero ao final, descubrimos un pouco o concepto este da galleta mariñeira e curiosamente en América, que foi o destino principal desta galleta, non? E nos pareceu un concepto atractivo e interesante e con potencial de mercado e nos puxemos... Parte do éxito inicial, probablemente, desta iniciativa ten que ver precisamente ca historia desas galletas mariñeiras, que ten unha certa épica, que se pode consultar nesa páxina web da empresa, porque parten dun produto que os mariñeiros consumían nos barcos dende o século XV, se fala nesa páxina. Cal é un pouco a orixe deste produto que os comercializades vos? Sí, basicamente está aí, o dixeches moi ben. Os mariñeiros, cando empezaron as grandes expedicións marítimas, necesitaban buscar unha forma de conservar o pan,
pan, é dicir, o pan fresco non lles valía, é dicir, non se lles conservaba durante meses ou anos incluso que podía durar unha expedición. Entón, ao final chegaron á conclusión que secando ese pan ou recocéndeo, pois que se lles conservaba. É dicir, entón, aí está tamén o concepto de bizcoito, non? É dicir, que pan 2 veces cocido ou o pan seco, o pan de barco ou a galleta de barco. E ese é un pouco o concepto que recollemos nós, non tanta fórmula, porque lóxicamente non ten nada que ver nin as materias primas que había naquele entón, coas que hai hoxe, coas posibilidades que nos dá hoxe o mundo da panadería, e tampouco o propio destino, non? Antes era un destino básico que necesitaba a tripulación para sosterse, non? E agora estamos falando de outra cousa, incluso estamos falando en algunha das especialidades, digamos, dun produto gourmet que se pode ver incluso en grandes restaurantes que están utilizando estes produtos, bueno, pues para acompañar, pues, non sei, patés ou este tipo de cousas. Falábamos antes de empezar co directo de que, o comentabas antes, que en Sudamérica sí que se conservou de algún xeito a memoria destas galletas mariñeiras, non? O sea, que nestes momentos, quizáis porque ali sí que teñen unha gran tradición de panadería, sí que hai unha certa memoria popular deste produto, non? Sí, curiosamente, a raíz das expedicións marítimas, primeiro da colonización e despois o intercambio comercial, pois a galleta dos barcos se introduciu nos hábitos culinarios da población de América, non? E se mantuvo hasta os días de hoxe, e é moi raro a alacena dunha casa que non teña galleta mariñeira, sea artesanal, sea comprada nos lineales dos supermercados, pero casi todas as casas e teñen o que é unha mostra consumen galleta mariñeira. Bueno, pois nese 2005 empezades con esta aventura, e que pasou? Cal foi a resposta do mercado, Xosé Lois? Cando fostes conscientes de que seguramente derades no clavo do que estabades facendo? Sí, non sei, como dixen antes, despois de baraxar diferentes alternativas, estábamos convencidos de que a galleta mariñeira tiña potencial e podía ser un produto interesante e un concepto interesante para aproveitar un nicho de mercado que era o noso objetivo. É dicir, nós éramos un proxecto familiar, un proxecto con uns recursos limitados e non pretendíamos chegar convertirnos nunha multinacional, digamos, non? Entón, a nosa idea era aproveitar un nicho de mercado e para eso sí que viamos que o concepto este era interesante. E costounos moito convencer, sobre todo, ao que é as posibles fontes de financiación de que isto podía ser viable. Xentón, porque a cousa complicouse despois, xa no 2005 xa era moi difícil convencer a unha entidade bancaria para que se financiara un proxecto onde iba a fabricar galleta mariñeira, non? Pero, bueno, é dicir, máis ou menos non sin esforzo conseguímolo, e según foi avanzando o proxecto, pois nos dou a razón nese sentido, é dicir, de que realmente tiña un potencial e teñen un potencial, e é un produto que desde logo que o proxecto se está estabilizando ou consolidando e crecendo tamén e incorporando cousas novas, non? O bo desto ou do proxecto este o noso objetivo non é a que sexa unha macro obrador de galletas mariñeiras, pero sí que é un proxecto que ten moito recorrido, ten moitas posibilidades o produto, e nese sentido é un proxecto que neste momento vemos claro como consolidar. Hai unha serie de condicións que vos tedes claro que teñen que ser así, que son, por exemplo, produtos de calidade, supoño que as que están confeccionadas as galletas, unha vontade ecolóxica tamén, non? Son cousas que tedes claro, tiñades claro que queríades que fora así a cousa, non? Sí, bueno, noso, como comentaba ao principio, é dicir, unha das inquietudes que tiñamos nós era tiña que ver co desenvolvemento local e tiña que ver co que é a economía social, e sobre todo co que nós lle chamamos produción responsable. Nese sentido, desde o principio apostamos por unha responsabilidade frente ao consumidor, e que mellor responsabilidade que ofrecer un produto de calidad con materias primas naturais e escaparlle un pouco a todo o que é que non quero dicir que non sean aptos para o consumo, pero que desde o punto de vista da calidade ou da
salud alimentaria, pois nos parecía moito máis interesante apostar por materias primas naturais, e nese sentido foi unha aposta clara, e tamén apostar por un sistema de calidade e de garantía a nivel de seguridade alimentaria pois desde o principio, non? E nese sentido pois timos foi unha das nosas inversións importantes do proxecto, é dicir, o poñer en marcha dentro xa desde os inicios un sistema integrado de calidade, de seguridade alimentaria e medioambiental, non? E nese sentido, bueno, pues é un pouco a nosa carta de presentación. Nese proceso incorporastes algunhas cousas que poden resultar chamativas. Por exemplo, unha das especialidades que está feita con fariña de algas, non é así? Sí. Por que, bueno, decidistes facer esta aposta que en principio pode resultar rara para algún tipo de consumidor, non? Nós un pouco nesa liña de utilizar a materia prima natural, pues a hora de buscar sabores, pues facémolo a través de produtos directos ou naturais, como pode ser a manteiga, o aceite ou, neste caso, tamén a fariña de alga, non? Entón, e despois hai outra premisa da que partimos, é que a poder ser, se podemos poñer en valor materia prima producida en Galicia, pois moito mellor, non? Entón, a alga, somos referentes a nivel do Estado en produción de alga, pois viamos como incluso atractivo a nivel de mercado, pois o poder combinar ou eso coa galleta mariñeira, non? E nese sentido, pois tuvo moi boa aceptación e incluso a nos abriu perspectivas a nivel de outras posibles variedades de materias primas producidas en Galicia. Bueno, a realidade é que nestes momentos está desarendendo en toda España, fundamentalmente en Galicia, pero tedes mercado en toda España e Portugal fundamentalmente. En España non é menor, pero tedes un contrato co Corte Inglés que garantiza a colocación do produto en moitísimos sitios. A idea é saltar fora da Península Ibérica? Como vos plantexades, digamos, a expansión da empresa? Sí, bueno, neste momento, un pouco na liña que comentas ti, é dicir, o noso mercado principal é Galicia e o segundo e moi cerca é Portugal. Entón, en Portugal estamos traballando a través dun acordo con un partner ou con un socio colaborador en Portugal e nos permite chegar ao consumidor portugués de unha forma moi importante. E despois a nivel da península, basicamente a través de grupos de distribución, aínda que de momento nos entendemos que é residual dado o potencial que temos e sobre todo se o comparamos coa aceptación a nivel de Galicia ou Portugal, non? E despois a nivel de Europa, é dicir, lógicamente o noso mercado a nivel estratégico comercial da empresa, pois está o mercado europeo, que llevemos un potencial grandísimo, e sobre todo na liña de saudable ou ecolóxico. Aí está o mercado alemán, está o mercado francés, e nestes momentos estamos empezando a explorar o mercado do Reino Unido, a través dun distribuidor importante tamén ali. Que lecturas hai que sacar desta iniciativa, Xosé Loi? Vos facedes unha aposta que nos estás relatando nestes momentos, que, entre outras cosas, sirve para decatarnos de que o rural da provincia de Lugo, bueno, pois pode ser unha fonte de futuro. Estámonos equivocando en Galicia de algún xeito cas apostas que se están facendo a nivel productivo, nos nichos productivos, ou estamos explorando pouco este tipo de alternativas como a que vos protagonizastes? Sí, bueno, sin ánimo de facer un análisis da situación do que é o rural en Galicia, sobre todo o sector primario, o agrario, non? Eu entendo, e incluso como desde o punto de vista profesional do que veño do desenvolvemento local, rural, pois que o rural é máis que o que é a produción agraria, e nese sentido o noso proxecto é un exemplo deso, non? É dicir, no rural, a parte de produción primaria, podese sobre todo darlle valor a esa produción primaria, en parte é o que facemos nós, e hai máis cousas, é dicir, hai servicios, hai moitas cousas que se poden facer no rural, pero que é urxente facelas, é dicir, porque o que está claro é que a xente, as persoas que unha vez que marchan, que teñen que emigrar, que teñen que marchar ou ven a vila máis próxima, a urbe máis próxima ou a outro país, despois é moi difícil que retornen. Nós somos un caso, precisamente dentro das iniciativas que se van a expoñer mañá no Parladoiro, hai máis exemplos de xente que retornou ao rural con proxectos deste tipo, pero eu
non é o máis abundante, non? E nese sentido, por nós, o pouco que podemos aportar vai nese sentido, é dicir, de que é posible volver ao rural e non por necesidade, senón cun proxecto. Cun proxecto ademais de calidade, absolutamente digno, e que... E, lóxicamente, é dicir, polo menos nós así o percibimos, é dicir, que o feito de traballar po propio proxecto, pois eso se genera autoestima, se genera calidade de vida, e o feito de que este encadrado no rural, desde o punto de vista meu, non ten nada que ver que estivera encadrado nun entorno urbano, a nivel de calidade de vida, a nivel de todo. O sea, que afecta a todo o entorno familiar e a súa propia forma de entender a vida, non, supoño. Bueno, falábamos de que a iniciativa parte do ano 2005, naquele momento aínda non falábamos da crise económica que estamos a padecer nestes momentos, e a pregunta é como estades soportando o temporal que se ten levado por diante, bueno, pois a auténticos xigantes. Por exemplo, estou pensando en Pescanova, agora mesmo, xa que falamos de alimentación. Como vos afectou a crise, ou tamén detectastes que precisamente polo concepto e a concepción que ten o proxecto tivestes máis capacidade para encaixar e para adaptar o barcos o temporal, como decía? Te o dixeches, eu creo que se fora un proxecto concebido dunha forma convencional, é dicir, eu creo que hoxe non estaríamos falando desto, non porque as galletas mariñeiras non tuveran potencial, senón porque o proxecto posiblemente fracasaría absorbido ou estrangulado pola crise. E nese sentido hai unhas variables que forman parte do proxecto, como é o que é unha empresa familiar, e que é unha empresa de economía social no sentido de que todos os traballadores que formamos parte do proxecto somos socios da empresa. Bueno, pois todo eso lévanos a afrontar a crise de outra maneira, lógicamente. É dicir, se hai que apretar o bolsillo, apretas o bolsillo, se hai que flexibilizar o que é a programación da produción, flexibilízase, porque, bueno, estamos todos implicados no proxecto. Hai un compromiso extra e permanente, non? E, desde logo, o que non podemos dicir é que a crise non está claro, é dicir, dentro do plan estratégico que tiñamos no 2005 o que tuvemos que... Houve que adaptarse, non? Houve que adaptarlo. Pois non ten nada que ver, non? Preparades algunha sorpresa, algún produto novo? A ver, sí, é dicir, nese sentido, estamos, sobre todo, posiblemente, máis que un produto, unha nova liña dentro do que é a galleta mariñeira, pero máis orientada, quizás, o cicais, andamos lle dando voltas a eso, non? O que é a liña saudable ou dun canal máis especializado dentro do que pode ser tanto o comercio minorista como o especializado como o supermercado, non? Nesa liña de saudable, dietético... Que, por certo, está crecendo tamén esa oferta, non? E temos esa experiencia do mercado portugués, que estamos exclusivamente nese lineal, e nos está funcionando ben, e, por así decirlo, queríamos casi exportalo unha vez probado. E eu non sei se algún destas multinacionais que se dedican a este mundo, bueno, asustouse, digamos, ou tivestes algunha chamada de algún destes gigantes dicindo que estades facendo e o mellor nos interesa chegar a unha absorción. Bueno, asustarse, a ver, nos aproveitamos o nicho de mercado e, por tanto, non molestamos a ningún diésel, non? O que si ten habido interés, é dicir, interés por ver posibilidades de plantear a posibilidade de elaborar produtos similares para e sobre todo a nivel do que podemos chamar marca blancas, non? É dicir, nese sentido. E sí? O sea, estades tamén nese camiño, non vos interesa ese percorrido? Nos casos que se plantearon non entraba un pouco en contradicción ca nosa estrategia, entón descartámolos. Pasa, bueno, é dicir, o proxecto é o suficientemente aberto como para, pois, en calquera momento, encaixar tomar decisións en función do que vaya aparecendo. Pois o señor Llamazares, enhoraboa, de verdad, por este proxecto que xa empeza a ter uns anos, empeza a estar xa na fase de maduración, que mañá será presentado en sociedade nestes parradoiros organizados por Estrella Galicia, que entre outras moitas cousas, pois, como decíamos, tamén sirven para meter un pouco a autoestima nestes momentos que estamos tan necesitados deles e para demostrar que no rural galego hai moitísimas posibilidades de vivir estupendamente
estupendamente, con moitísima dignidade. Graciñas, Moitas noraboa, grazas, e estaremos pendentes desas galletas mariñeiras. Moitas grazas a vos por darnos a oportunidade de falar do proxecto, que para nós non é só un proxecto de medio de traballo, senón un proxecto vital, non? É dicir, para todos os que participamos. Un auténtico placer falar destas cousas aquí en V Televisión en Vía V. Imos facer unha pequeniña pausa de publicidade para continuar con cousas que teñen que ver con esta xornada. Teremos enseguida aquí sentado a un invitado, a Juan López Uralde, como saben, fundador de ECU, expresidente de Greenpeace, que está tamén neste asunto das eleccións europeas, que, como saben, se van a celebrar aquí en España o vindeiro 25 de maio. Enseguida volvemos. Vengo a analizar encuestas, tampoco vengo a hablar del Partido Socialista, no a hablar de los problemas que pueda tener Arias Cañete. No voy a perder ni un minuto en entrar en ningún tema que tenga carácter personal. Pero la pregunta de Galicia hay que hacerse a José Ramón, no a mí de Europa, que el proyecto europeo se tambalea.